Algo me coñecen e saben ben que non teño papas na boca. Roger, tes a Megan pola liña 1. Megan, Bo día, Roger. queres alporizar a Trump? Collemos uns minutos para as declaracións de violación da exmuller. E como lle das azos ao pouco de ter o carallo do debate? Roger, puxemos a retractación de Ivana a pantalla completa. Que queixa hai? Acusouno durante o divorcio. Mira, afirmaron que un home non pode violar a súa esposa. Cabreoume. O futuro da Fox tornouse nunha feminista do nabo. Non son feministas, son abogada. Precisamos de la maña este cisco. Por desgraza, da relación entre os políticos e os medios, Roger Ailes sábelles de carallo. Elevado director da Fox News grazas ao magnate Rupert Murdoch, revolucionou as noticias por cable e levou a Fox á vanguarda. Uns anos antes, para favorecer a Nixon, ideara o debate co público. Para favorecer a Reagan, levou unha polémica á palestra. Eu non penso sacar o tema da idade nesta campaña. Non penso aproveitarme de que o meu oponente é máis novo e inexperto. Para favorecer a George Bush, houbo quen impulsou propaganda racista. Roger sempre negou que fose el. Atónita me deixan os estadounidenses que tragan con esta deriva socialista que atravesa agora o país. Aí falaches, A opinión xa. que teñen sobre o capitalismo é preocupante. Estou As convencida noticias son como os barcos. Levanta as mans do leme e escóranche para a esquerda. Mirade para aí. James Murdoch. Que? Eses labios chuparon moitas carallas. Hecho que ten o nepotismo. Roger dirixe a Fox tras estas portas no segundo andar. Cando os traballadores citan o segundo andar, aluden a Roger. Ou aos subdirectores que aplican a súa vontade sen maiores miramentos. Sei o que lles pasou pola cabeza e non. Roger non nos censura nos programas. Que falta lle fai? Que vestido bonito, Megan. Grazas. Non, en serio, cántame. Non é quentura. É por me facer a rosca. Roger está sempre pendente da emisión. Os Eagles adiaron o encontro pois o seu cofundador Glenn Fry encóntrase indisposto para viaxar. Serán trosmas. O teléfono do seu despacho ten liña directa coa sala de control que está situada no primeiro andar. Da zona no sur de California, na década dos 70, con Dígame. Estades apirolados! Ese non é Glenn Fry, é Don Esa Henry! presentadora. Fora colas, fora colas. Gresen, non era Glenn Fry, era Don Haley e Milo Carallo. Anda parvada, Keila. Perdón, non coñezo a música profana. O sigue. O mellor grupo dos 70, de cando miña mai era nena. Son todos iguais, igual de bellos. No soto encóntrase a redacción da Fox. Cada programa ten asignado un espazo de seu. O noso é este. Que hai, rapaces? Hola. Ao estarmos medio enterrados, cheira a humidade. Pero levamos sen ver unha rata 4 meses. Casi. Os presentadores e os produtores teñen os campamentos nos andares 17 e 18, decorados con regalos da audiencia. E todos os empregados, mesmo Roger, dependen deste andar. No oitavo, os despachos do director executivo Rupert Murdoch e dos fillos. Velaquí o poder que controla o poder. O resto dos platós repártense polo edificio. As máis das oficinas están aquí. Por riba, a Fox Business, a radio, o New York Post e o Wall Street Journal, a maioría da elite conservadora deste país, nun único edificio.